O BNG reclama accións á Consellería do Mar para recuperar a produtividade das rías galegas. Os nacionalistas demandan tamén ao departamento que axude as confrarías que peor están a pasar pola falta de actividade para manter este sector. As rías de Galicia eran unha fonte inesgotable de recursos mariños, ou eso semellaba, pero nos últimos anos a produtividade de marisco está caendo de forma moi destacada. O BNG denunciou dende o porto de Testal a falta de axudas por parte da Xunta para paliar esta situación pola que está a pasar o sector. A deputada nacionalista Rosana Pérez lamentou a inacción da Consellería do Mar ante o descenso claro e notable da produción nas rías galegas. Agora veñen de publicitar axudas para os mariscadores e para as mariscadoras de perto de 22 millóns de euros. Unhas axudas que foron anunciadas aos medios de comunicación e que foron anunciadas tamén ao propio sector de palabra, sin ningún papel escrito, nadie sabe exactamente cales son os criterios, de maneira que 2 semanas despois da reunión entre a Conselleira do Mar e as confrarías, aínda hoxe non teñen claro como van a ser esas axudas, canto tempo van a durar, que van a cubrir e quen se pode acoller. Ben, estas axudas, en vez de ser públicas, de ser transparentes, que todo o mundo as coñeza, pois a Consellería optou por facer convenios con cada confraría que descoñecemos, en primeiro lugar, con cantas confrarías, en segundo lugar, descoñecemos os criterios que se utilizaron para definir unhas zonas como con mortaldade severa e outra con mortaldade moderada e descoñecemos tamén o tempo de duración destas axudas. Pérez sostén que a Consellería define estas axudas como integrais, que abarcan aspectos sociais, medioambientais e económicos. A nacionalista rexeita esta idea e pon o foco na recuperación dos bancos marisqueiros, algo necesario para que os profesionais podan retomar a súa actividade. Que vai a pasar se eses bancos non se dan recuperado no tempo que a Consellería ten estimado? Van a continuar as axudas? E por outro lado, xa a día de hoxe aínda non hai confrarías que se decidiran a firmar esos convenios, porque hai, primeiro, moitas dúbidas e segundo, moito temor. Démonos conta que estamos a falar de menos de 700 euros ao mes para cada mariscadora, porque a Consellería fixo uns cálculos que non sabemos moi ben de onde os quitou, fixo uns cálculos que realmente están moi por baixo do que cobrarían, por exemplo, acollendose a un cese de actividade e acollendose ás prestacións, por exemplo, do Instituto Social da Marina. O BNG presentou novamente iniciativas no Parlamento galego centradas no marisqueo, e unha das peticións que fan é que esas axudas non sexan inferiores ao que cobrarían os profesionais se se acolleran ás prestacións do ISM. Nós o que queremos é que a Consellería aclare públicamente, tamén en sede parlamentar, aclare públicamente cales foron os criterios que utilizaron para dar estas axudas. Porque, como comprenderá todo o mundo, se os convenios son Consellería confraría, en cada caso, nadie vai coñecer pois cales son tampouco os puntos de cada convenio. Bueno, hai outro punto no que pedimos tamén que, ademais das axudas directas aos mariscadores e as mariscadoras, a Consellería tome man daquelas confrarías que están realmente en unha situación extrema. Démonos conta que as confrarías padecen tamén unha falta de ingresos importantísima nos últimos meses e que, polo tanto, hai confrarías que están en unha situación extrema. Bueno, pois nós entendemos que a Consellería ten que botar man desas confrarías e facilitarlle precisamente que poidan sair deste bache no que están de unha maneira que lle sexa o menos gravosa posible. A responsable comarcal do BNG, Solagra, afirmou que a crise que está a vivir o sector marisqueiro é a crise do maior sector productivo da comarca de Muros e Noia. Nos concellos de Noia, Muros e Outes, onde a maioría das mulleres traballan no sector do marisqueo. E eu quero incidir neso, porque esta crise afecta sobre todo as mulleres. Por eso estas axudas que anuncia a Xunta de Galicia para o sector do marisqueo e que son para o marisqueo a pé, non contaron en ningún momento co consenso do sector, porque se ben foron faladas coa Federación de Cofradías, non foron faladas coas persoas que levan o sector do marisqueo a pé. Sei que moita xente pensa que son perdas só para as persoas que traballan no marisqueo e non se dan conta de que a perda económica
das persoas que traballan no marisqueo na nosa comarca influye en todo o sector productivo da comarca. E reclamou que a Consellería escoite o sector para impulsar unhas medidas efectivas que mitiguen esta situación que están a vivir mariscadores e mariscadoras. O portavoz do Benega de Noia, Ricardo Suárez, sinalou que a vila está a pasar por unha verdadeira crise. Unha crise que non só se atinxe realmente ao marisqueo, senón que se converte nunha roda que afecta a toda a localidade. Estamos falando de que unha cabeceira de comarca dinámica na súa historia agora mesmo está perdendo postos no que se refire á renda das familias. Un lugar pois que ten un tesouro e que ten unha importante actividade económica está caendo pois nunha perda de poder adquisitivo por parte das persoas traballadoras. Estamos falando que se ven outra crise inflacionista e sen este sector pois o sufrimento vai ser maior. Para evitalo, os nacionalistas reclamaron á Xunta accións reais e efectivas para que o marisqueo se recupere e volva a ser garantía de ingresos para os profesionais.